Bueno, a hora de organizar e comisariar esta xornada, pretendimos que fora, digamos, o máis diversa a nivel de temáticas de interese que afectan, digamos, ao noso sector. Acabamos de ter unha mesa de debate importantísima coas 4 deputacións provinciais galegas. O financiamento público é absolutamente primordial para o sostemento do sector escénico galego, pero dende Escena Galega estamos dende este ano do noso 20 aniversario nun eixo de traballo moi proactivo sobre as posibilidades de colaboración e financiamento privado coas empresas do sector productivo galego que teñen políticas de responsabilidade social empresarial. E diso queremos falar precisamente nesta mesa. É evidente que hai algúns proxectos no sector escénico non temos unha tradición a hora deste tipo de colaboracións, como se hai, por exemplo, na música ou no audiovisual, e nos digamos que queremos abrir tamén esta porta. Esta mesa se chama o financiamento privado de proxectos escénicos. É posible unha estrategia de colaboración entre o sector creativo e o productivo? Agardamos que sí. E para esta mesa convidamos a 3 marcas que teñen políticas que todos coñecedes de responsabilidade social empresarial. Comezando por aquí, temos a Lucía López Vallo, que é a responsable de comunicación de Cafés Candelas. Lucía conta con máis de 15 anos de experiencia no sector da comunicación e comezou como xefa de opinión e adxunta ao director de Xornal de Galicia, e tivo distintos postos de responsabilidade no ámbito da comunicación corporativa. Por exemplo, responsable de comunicación na editorial NetBiblo ou na compañía de formación Campus Training. Traballa en Cafés Candelas desde o ano 2018, onde se encarga da estrategia de comunicación, contidos corporativos e accións de branding. Licenciada en Publicidade e Relacións Públicas pola Universidade de Vigo, ten un máster en Comunicación Empresarial, un en Comunicación Digital e un posgrado da UNED en Responsabilidade Social Corporativa. Por parte de Bodegas Martín Kodax, aínda que está anunciado Jorge Pallares, o director de marketing dentro do programa, finalmente está con nós Rosa Bugallo Vecino, que actualmente é a asesora cultural do grupo. Rosa é licenciada en Filosofía e diplomada en Ciencias da Documentación, directora comercial durante anos no mundo editorial, tamén foi consultora freelance no eido do deseño de proxectos e busca de patrocinios para a Central Folque durante unha década. Foi colaboradora de Sermos Galiza, non sei se é neste momento, foi colaboradora de Sermos Galiza, e ten unha produtora propia e na actualidade traballa como asesora en Bodegas Martín Kodax. E no centro, Gabriela González é a directora de Responsabilidade Social do grupo Begal Saeroski, estudiou no Centro Superior de Hostelería de Galicia e conta cun máster en Responsabilidade Social Empresarial polo Instituto Empresa de Madrid. Sí? Vale. Desenvolveu toda a súa carreira profesional no mundo da distribución alimentaria e leva no grupo Begal Saeroski 13 anos. Traballou en distintas áreas e departamentos, como a Dirección Xeral ou a área de clientes, ata que creou o Departamento de Responsabilidade Social Empresarial que dirixe neste momento. Dende este departamento, entre moitos outros proxectos, implementaron e crearon o proxecto Céntimos Solidarios, co que recadaron máis de 300.000 euros grazas a un sistema de microdoazóns das persoas que pagan con móvil ou tarxeta nos supermercados do grupo Begal Saeroski. E o grupo Begal Saeroski é dende o ano 2020 o patrocinador oficial dun dos nosos proxectos máis queridos, que é Camiño Escena Norte, cunha aposta de máis que creceu no segundo ano, cousa que lles agradecemos moitísimo. E despois desta rolda de presentacións, pois queríamos un pouco comezar con vos cunha serie de preguntas, non? Que van un pouco do xeral ao particular, sempre tendo en conta pois esta cuestión de que, bueno, nos coñecemos pouco, creemos, dende as escénicas e o mundo da empresa. Entón, bueno, dou libre para que comece quen queira. E me gustaría empezar dunha maneira moi xenérica preguntándoos cal é a vosa percepción dende o mundo da empresa das posibilidades do sector cultural galego, pero en especial do noso sector, das compañías que producen espectáculos de artes escénicas. Cal é a vosa percepción dende o sector, digamos, productivo en Galicia? Lucía. Bueno, a ver, posibilidades hai moitas, o que pasa que están sin explotar, é dicir,
O mundo cultural sí que é verdad que está un pouco traballando codo con codo co mundo da empresa para sacar adiante moitos proxectos, pero como ti dicías ao inicio, hai digamos, algúns que están máis desenvolvidos, como pode ser o mundo da música, o mundo audiovisual, pero hai outros moitos como o mundo do teatro que non está. Pero bueno, creo que hai moitas posibilidades e, sobre todo, tamén hai vontade por ambas partes, é dicir, quizá falta que haxa máis acercamentos e que haxa máis propostas para que poidamos entre as dúas partes chegar a colaboracións fructíferas e tamén a aportar, non, dende as dúas partes, porque a veces hai como esa percepción de que teñen que chegar as empresas propostas. Tamén pode ser ao revés, non? Que as empresas fagan propostas hacia outro lado. En calquera caso, creo que o máis importante neste ámbito é crear entre dúas partes, é dicir, non que cree un e outro apoie, que está ben, é un inicio, pero creo que hai moitas sinerxias, porque tanto o mundo da empresa como o mundo escénico e o mundo cultural en xeral comparte moitos valores e comparte tamén públicos, entonces está claro que hai moitas posibilidades e que aí temos que poñer un pouco das dúas partes, non? Penso como a ti. Para nós é un descubrimento nos últimos anos as artes escénicas, porque é verdade que si nos chegan moitas ofertas ou propuestas no tema de música ou nos temas de audiovisual, pero é verdade que as artes escénicas sodes as grandes descoñecidas, non? Penso que, por un lado, pode ser a través das deputacións, a través do goberno, que se creen este tipo de foros que poñan en contacto as empresas, non? O mundo empresarial, o tecido empresarial, coas diferentes compañías culturais, porque é verdade que para nós, aquí falo dende a distribución alimentaria, por exemplo, un programa como Camiño Escena Norte, que ao final está en moitísimos puntos. Nós temos 300 supermercados en Galicia, Asturias e Castilla e León. Polo tanto, para nós é fundamental que os proxectos que apoyemos teñan o maior percorrido posible, non? Entón, igual que para nós é importante isto, pois para os máis de 900 provedores cos que traballamos, neste caso, Café Candelas, non? Que está nos nosos supermercados. Pois penso que tamén é o mesmo, non? Que ao final poden surdir moitas oportunidades, pero penso que é moi importante ter estes espacios, porque para nós é verdade que a RSE non é unha cuestión de pagar e que o noso logo saia nun plástico na actuación de non sei onde, non. Para nós o que nos interesa é construir e compartir os proxectos, neste caso, porque pensamos que desta maneira compartimos valores e ponemos, non, de alguna maneira, pois en valor o mundo galego, a cultura galega, e para nós eso é fundamental, non? Porque é o que buscamos nos proxectos que apoiamos. Entón penso que tanto esos foros como despois crear proxectos juntos poden marcar a diferencia, e despois é verdade que, bueno, que aquí estades, que vas facendo camiño e que non só é xa o tema do audiovisual, non? O tema dos concertos, que quizás sí que son patrocinios que veñen de longo. Martín Codas, para potenciar que existisen estes encontros, o que fixo foi contratarme a min. É dicir, eu non proveño do mundo da empresa, sino que proveño do mundo da cultura. E hasta fai nada, e agora, con determinados proxectos, son eu tamén a que busco patrocinio. Entonces, porque moitas veces na realidade, no día a día, probablemente non poidades atender a todas as persoas que vos petan na porta. Entonces Codas dixo, vamos a colocar unha persona que seña de alguna maneira intermediaria entre o mundo cultural e o mundo empresarial. No mundo do teatro, a mí non me petan na porta. É dicir, música sí. É certo que neste primer momento nos centramos todo que o patrocinio, que no caso da escena galega, eu casi xa falaría de discriminación positiva, centramos o patrocinio en música, fúmonos do mundo deportivo que apoiábamos e centrámoslo todo na cultura, nas ediciones, nos libros, pero non no teatro. E non entendo por qué.
porque vexo absolutamente todas as posibilidades. É dicir, dende aquí eu sí que pido que petedes a nosa porta e que haxa esa comunicación. E tamén sei que non é moi fácil, porque a min me toca, cando chega unha empresa, petar. Bueno, eu creo que é o método socrático, é preguntarlle á empresa en que punto está. Que quero facer eu este ano? A que público me quero dirixir? Que proxecto teño eu? Encaixa o meu proxecto? Non encaixa? Podo crear outro para a empresa? Eu animaríaos a eso, para coñecer as empresas, a preguntar, porque realmente o potencial tedelo todo. É dicir, sodes vos quen creades un valor engadido ao noso produto. A verdade é que non tiña pensado facer esta pregunta, pero fío de unha cousa que dixo Gabriela, un pouco por recentrar as cousas, porque eu creo que moitas veces non temos claro que é a RSE, non o temos claro para nada, e iso tamén lastra as nosas posibilidades de comunicación coas empresas ou directamente pensar que poida haber posibilidades de colaboración. Gabriela dixo unha cousa moi interesante, que a RSE non é douche os cartos e pos un logo nun cartel. Que é a responsabilidade social empresarial en cada unha das vosas marcas? Do xeral ou particular. E non estaba pensado, pero mira, Gabriela, engancho aí. A ver, comezo outra vez, se queredes. Para nós forma parte da estrategia da compañía, é dicir, tampouco é un departamento estanco, porque ten vinculación, digamos, con todos os valores e con todo o negocio que realiza a compañía. Entón, está intrínsecamente dentro da estrategia e das planificacións estratégicas que teña a compañía e do desenvolvemento que fai a nivel de negocio como empresa e a nivel da sociedade, porque as empresas relacionanse coa sociedade a través de proveedores, a través de clientes, a través de consumidores, e a través de organizacións sociais, culturais coas que se relacionan, institucionais, é dicir, está un pouco en todo o fío estratégico da compañía. E entra dentro tamén un pouco de todos os obxectivos de sostenibilidade empresarial e o que ten que ver relación cos ODS, que tamén estaría aí unha parte interesante, non? Entonces, digamos que ten que ver moito coa relación da empresa cara a fora, non? Non busca só proxectar imaxe, que moitas veces era esa idea de poñer o logo para que aparezca a imaxe da empresa, que está moi ben e obviamente ten que aparecer, pero porque ti buscas tamén dar a coñecer o que fas, pero ten que trascender máis alá. Un pouco que comentábamos as tres compañeiras, hai moitos valores en común entre as empresas, a sociedade e as organizacións culturais e sociais, e creo que esa é a clave das estrategias de RSC ou sostenibilidade. Sinxela, para min, a RSE intentar facer as cosas mellor cada día. Isto é un traballo de, por suposto, toda a organización en cada un dos departamentos, pero para nós, ao final, hai unha parte moi importante, non? Que é precisamente que somos unha empresa de persoas que traballamos para dar un servizo ás persoas tamén, non? Entón, relacionámonos con moitos grupos, neste caso os proveedores, a sociedade, as administracións, as empresas do terceiro sector. Entón, temos que preguntar a todos estes grupos, para o noso propósito de compañía é ser o supermercado que elixa a xente no que confíen para comprar. E isto inclúe que teña o valor engadido máis alá de que sexa un supermercado solo de precio, senón que tamén temos que estar comprometidos. Con que nos comprometemos? Con que o que a sociedade e a esos grupos de interés preocupanlle. E que temas son? Pois nos facemos unha encuesta a todos os grupos cos que traballamos e preguntamos os clientes, a sociedade, en que estades preocupados agora mesmo, non? E daí salen unhas causas que precisamente son as causas que despois están na campaña dos céntimos solidarios, que precisamente falaba ahora coa miña compañeira, con Patricia, e dicíamos, non está cultura. Temos medio ambiente, temos un montón de acción social. Oye, o ano que ven, xunto co Grupo Eroski, por que non propoñemos nesa encuesta aos diferentes grupos que tamén haxa proxectos culturais, non? Dentro deste céntimo solidario. Entón, é verdade que, bueno, para nós a RSE, a estrategia, construímos a partir das preocupacións que ten todos os grupos con os que nos relacionamos, os nosos valores, e dai salen as líneas
E a partir de aí onde traballamos. Onde traballamos? Pois nesta sostenibilidade local que venimos anos xa traballando con ela, pois na cercanía, no trato co cliente, no tema de acción social, en temas de sostenibilidade medioambiental, que agora ademais hai normativa sobre isto. Por suposto, temas culturais, hai unha aposta polo idioma, nos atentas dende hai moitos anos, en Eroski, en familia estamos facendo unha transición, porque como tamén o temos en Castilla e León, a cartelería é xeral, pero temos tamén a proposta de que se faga tamén en galego, non? Isto varía, pode variar, pero os valores, ao final, penso que os compartimos moitas empresas, non? Sobre todo empresas que estamos aquí en Galicia. Entón, para min a RSE é eso. Nos centralizamos toda no territorio. É dicir, a partir do territorio, analizamos cales son as necesidades, que un pouco o que estás dicindo ti, e utilizamos tamén o territorio como altavoz. En moi poucas ocasiones facemos unha donación directa. Nos o que intentamos facer é que seña a traveso da cultura, que enseña a cultura quen dé a donación. Vou vos poñer un exemplo. Nos facemos un ciclo de música. Ese ciclo de música son 9 concertos con residencias artísticas e veñen os artistas a actuar á bodega. Vale, o diñeiro das entradas vai íntegro a 8 asociaciones culturais diferentes, asociaciones culturales non me sale ahora a palabra, sociais, diferentes, que cada ano se van cambiando. Desa maneira é a cultura directamente a que dá ese diñeiro, de alguna maneira, non? Establecemos esa ponte, colabora con as diferentes asociacións, e seguimos involucrando, seguimos facendo paquete, porque ao final eses artistas son portavoces de esas distintas asociacións. Poño un exemplo que nin sequera existiu, pero existen todos os anos. Para o concerto de Miguel Iván Ferreiro vai apoiar a unha ONG, Cáritas, en Miguel. Se presentan e siguen traballando xuntos. Entón, xa non é a cara de Martín Codas, senón que é a cara de Iván Ferreiro. De todas maneiras, nos centramos todo o patrocinio e todas as actividades no territorio. Temos diferentes adegas e cada adega ten unhas circunstancias particulares. Na zona de Arbot estamos implementando un plan de agricultura regenerativa que vai máis aló de ecolóxico, que a propia terra regenere. Na zona de Asturias estamos traballando coa recuperación do oso, porque sí é un problema grande ali, e en Cambados a música, sobre todo, é a música coa que traballamos, e en Arbo a arqueoloxía, a recuperación de lagares. É dicir, é todo o territorio. E as campañas que facemos para España, que non son moitas, ou para Estados Unidos, sempre é o territorio o que presentamos. Eu teño unha batería de preguntas moi densa, como imaginades, pero isto evidentemente pretende ser un debate aberto. Por tanto, o que pasa, digamos, no palco é importante, pero si por favor tedes calquera pregunta, cuestión ou comentario, simplemente erguede a man e algunha compañera vos pasará o micro. A verdade é que apuntei moitísimas cuestións sobre as que o mellor quero volver despois, pero un momentiño que me aquí estou. Disculpa un momento, porque creo que ha caído. En canto ao territorio, e isto é algo que nós, as empresas, non podemos facer. E vos tampouco, hagas que seña presionando de alguna forma, que é moi necesario un cambio de lei de patrocinio. Nós podemos falar moito, pero despois atopámonos con realidades moi diferentes, a realidade portuguesa
ou esta nova lei de patrocinio coa que traballa Brasil, a que traballamos nós. Eso sería fundamental para establecer relaciones moito máis fluidas entre a empresa e o mundo da cultura. ¿Estáis de acordo en que non hai un marco legal? Hai unha lei de patrocinio que Hai unha lei durante de patrocinio anos que está non cocendo. beneficia a ninguén. Uh-huh. É dicir, con esa lei é moi difícil traballar. Coincidides? A ver, no Xacobeo non é que depende, non penso do patrocinio en sí. Hai moitas veces que non, é verdade, que non podemos desgravar, é verdade que facilitaríanos nos nosos presupuestos, pois se podes desgravar, ese presupuesto podes emplealo para facer máis patrocinios, non? A verdade é que tampouco son experta na materia, porque temos o departamento legislativo que leva este tema. É verdade que no Xacobeo sí que hai, neste caso, está moi ben instrumentado para que de alguna maneira supoña un beneficio para a empresa e podamos, dende os departamentos que temos que defender o presupuesto, non, destos patrocinios, podese, é moi amigable porque é moito beneficio. A verdade, penso que igual se podría mellorar neste aspecto, Claro, que é algo unha excepción o que dentro conseguiron de... foi unha lei non unha lei de patrocinio para o Xacobeo, pois unhas condiciones de patrocinio. Sí. Que sucedía con esas condiciones? Eu creo que todas as empresas, as máis grandes e as máis pequenas, podemos apoiar. Sí. Pero no caso do Xacobeo, o que fixo o Xacobeo foi unhos barómetros moi difíciles para as empresas pequenas. É dicir, se eu son unha empresa grande e meto 500.000 euros, é moi beneficioso para min, porque realmente despois o que realmente estou metendo é unha cantidade moito menor. Pero iso foi a excepción é o Xacobeo, non é o resto das actividades. E despois aproveito aquí tamén para pedir encarecidamente á Administración que non pida patrocinio, porque non podemos competir con ela, ou non podedes. É dicir, se eu son unha pequena empresa cultural, non podo crear un evento enorme que todas as empresas digan quero estar aí, necesito medrar, necesito ter apoios. Se a Administración ven e di, señores empresarios, poñanme diñeiro a min para os meus grandes actos, que van a ter moita popularidade, por suposto, moita visibilidade, por suposto, e aí o mundo da empresa nos interesa, pero hai que pensar que entonces a cultura, a vos deixa en unha situación moi difícil, porque non podedes competir coa Xunta. Con respecto ao que decía do lei de patrocinios, descoñezo a materia en concreto, pero creo que tampouco é un límite. Seguramente a nivel empresa sí que ten uns pros e uns contras, pero creo que a marxe dixo non límite que as empresas poidan facer colaboracións, poidan utilizar esas vantaxes ou non. É dicir, podes facer unha colaboración que non teña ningún tipo de vantaxa fiscal neste caso, porque se o proxecto é interesante, incluso podes crear ti un proxecto en colaboración porque che parece interesante, porque aporta á sociedade ou aporta ao público que ti te estás dirixindo. Tamén collendo un pouco ao fío que estabas dicindo agora, tampouco temos que pensar en grandes proxectos sempre, en grandes festivais, é dicir, por que non falamos de pequenas colaboracións, porque hai moitas organizacións de tamaño pequeno ou mediano que non poden facer grandes proxectos. Entonces, si se pode facer colaboracións para proxectos máis pequenos que incluso poidan medrar co tempo ou que poidan ter un percorrido ao largo dos anos. É dicir, non por ser pequeno vai ter menos impacto ou menos visibilidade ou menos repercusión. Creo que sea original, que realmente aporte o que vai contribuir ás dúas partes. Hai un pouco a parte creativa, que neste caso estamos falando de cultura, é fundamental. Si ti tes un proxecto creativo, ainda que sea pequeno, si podes contar coa colaboración dunha compañía, dunha empresa que o apoie, que incluso poida participar a nivel pues de como se estructura, como se fai, como se difunde. Creo que a clave un pouco tamén é iso, que non partir só dos grandes eventos, dos grandes proxectos. Podemos empezar por abaixo e ir de abaixo hacia arriba. Non sei que opinades. Me parece
parece moi interesante, pero é verdade que depende, non, da administración neste caso. Por exemplo, nos no Ayuntamento de Coruña patrocinamos neste caso coa Fundación Emalsa un programa que é cultura inclusiva. Nas bases dese programa poden participar un montón de asociacións culturais precisamente que despois, pois elixen para facer un programa. Entón penso que o secreto é que co diñeiro público final que se fagan proxectos que incluyan as asociacións culturais e non só as grandes asociacións, os grandes macroconcertos, senón que se teña en conta esta rede de asociacións culturais ou de artes escénicas ou de música ou que sexa, pero máis pequenas, non? Pero penso que moitas veces tamén fanse programas que están ben, non? Que depende de... Pero sí que é verdade que... Sí. É dicir, dende Codas, de feito, se apoian proxectos pequeniños. Pequeniños me refiro a nivel de participantes, ou de público, ou de... estou falando a nivel non de Candelas, non de Eroski, sino a nivel de marco xeral, no que poidamos traballar todos, tanto as empresas como o sector. Por iso moitas veces falo de... A min non me gusta... a ver como me explico. É dicir, que o mundo da cultura veña, necesito que veña máis protegido, administrativamente do que ven. A iso me refiro, porque moitas veces a intención dunha empresa de apoiar un proxecto é toda. Tamén non nos enganemos, a empresa sempre ten unha intención, unha necesidade de publicitaria. Unha necesidade de poñer o seu produto, o seu traballo en valor. Eso que realmente o fai moi ben é a cultura. E para eso, por suposto, necesitamos que os dous, de alguna maneira, colaboremos, comuniquémonos, pero que haxa ese marco legal que nos axude a todos. Gustaríame volver sobre varias cousas, pero especificamente dúas que foron xurdindo. Lucía, por exemplo, repetiches nun par de ocasións o tema de proxectos colaborados. Non é o concepto de presento o meu proxecto, agardo que ti poidas financialo e tal, e despois todo o tema de que as sociedades e nas artes escénicas, evidentemente, non podemos propoñer grandes cifras, pero sí asociarse a valores, non? Entón, me gustaría volver despois a iso, pero dentro da miña batería de preguntas, indo, digamos, do xeral o máis específico, tiña unha pregunta que xa contestastes, pero gustaríame rascar un pouquiño máis aí, non? A segunda pregunta era, chegan a vosa empresa proxectos interesantes dentro do sector das artes escénicas? Dixarestes que, en termos xerais, non. Rosa o dixo moi claramente, non petades a nosa porta ou algo así. Se non é así, por que credes que é así? Algo apuntou Gabriela, que faltan espazos de coñecemento, faltan foros. Gustaríame tirar un pouco dese fío. E sobre todo tamén porque aquí hai moitas compañías e profesionais do sector cultural que considerarían esa información interesante. Propostas do mundo escénico. Si é verdad, o mundo do deporte que ten como moi asimilado e vamos, teñeno de maneira moi práctica e aparte saben como facelo, levan moitos anos facendo. O mundo do audiovisual tamén, pero eu creo que pode haber un paralelismo co mundo do audiovisual, porque fai uns anos o mundo audiovisual tampouco chamaba a porta, tampouco preguntaba, tampouco buscaba colaboración, e si que fixo un traballo importante de aproximarse ao mundo da empresa e a empresa ao mundo audiovisual e ver posibilidades de colaboración. Eu penso que hai unha parte importante que é simplemente petar a porta e presentarse, porque hai que empezar por aí. Terbazo un momento, Lucía. Sí. Eu teño que dicir personalmente que me pareceu moi sinxelo petar a porta das distintas empresas coas que petamos como asociación, e eu non tiña esa percepción previa. Simplemente iso. Eu creo que hai unha barreira, non? É dicir, é fácil, ti tes a experiencia de petar a porta, hola, son tal persoa desta organización, gustaríame falar disto. Reunímonos, falámonos, poñemos en común a nosa postura, a vosa postura, e vemos se hai puntos de encontro, se non nos hai, se os poder haber no futuro. Creo que o principio é por aí, pero percíbese certa barreira de... Como non sabría explicar exactamente cal é o motivo, pero que é fácil, por exemplo, nos en Candelas sempre damos resposta a todas, haxa posibilidade de non haxa, sempre damos resposta.
É dicir, sí que non haxase medo nin esa barreira así de principio. Por outro lado, aínda que non haxa a posibilidade de colaboración no momento, pode haber no futuro e xa te estás dando a coñecer, non? Claro. Tal cual, tampouco teño moito que dicir a maiores. Non sei se para vos tamén desde as asociacións vincularos cunha marca, cunha compañía, non? Neste caso con un supermercado. É como un pouco, porque é verdade que coñecedes o que vedes na tenda, non? Pero, claro, non nos coñecedes dende os valores, dende o que realmente nos preocupa como compañía. Entón, igual tamén hai non? Non o sei, se pode ser unha das barreiras, non o sei. Mira, estamos rodeados de tópicos, eso sagámoslo todo. Sí. Entonces, poñamos o tópico de festival cerveza, non? Claro. Hasta nos anos que eu teño 50 anos, cando salía a xente non bebía cerveza, bebía copas, non? Entón, de repente se pon de moda outra cousa. Tamén hai que analizar as estructuras do mundo da música empresariales frente ao mundo do teatro. As compañías son moi pequeniñas, ou non teñen... Ás veces no mundo da música coincide que organiza o propio festival e que ten os artistas, co cal eso xa, de alguna maneira, ao ter que buscar financiación, eles se achegan máis. Intento analizar de por qué. O mundo da música se acerca e do teatro non. Pero eu creo que realmente, e porque tamén temos esa idea de que os espectáculos son de masa, porque a empresa lle interesa a masa. E iso non é verdad. Moitas veces ás veces incluso a empresa non sabe sabe que ten unha necesidade e non sabe como plasmala. Entón, por iso tan é importante que o mundo do circo, que o mundo do teatro, que, bueno, o mundo da cultura se acerque, porque nós solos non podemos. Aí, Gabriela, abriches unha veda moi interesante e hai algunha mal levantada. Esther, por exemplo, había unha... Ceci ten o micro por aí. Esther Carrodegas, da compañía Butaca Cero. Hola, bueno, perdón pola miña situación de voz. Estou xa a final de ano, estou con poucos recursos corporais. Eu quería facer unha reflexión, porque eu son tamén desas persoas, e aquí hai moitas persoas que xa o saben, porque xa o dixen noutros contextos, que si contactei, quizáis non xustamente con volas tres ou coas vosas empresas, pero si dende o principio da compañía pensei que podía ser interesante facer un intercambio ou xuntármonos ou aproveitar determinado capital de empresas que son máis empresa que a miña, non? E que iso podería ser interesante. Levo moitos anos intentando, enviando dosieres, chamando e falando con empresas. Resultado cal sucedeu pouco, esa é a miña realidade, esa é a miña experiencia. Si tiven algunha colaboración puntual con algunha empresa, pero non foi demasiado grande, e xustamente este ano estaba pensando en non volver facelo, non? Porque resulta que petar na porta leva tempo e esforzo. E cada vez que petas na porta gastas recursos, non? A miña empresa, ou para a miña desgracia, la estáis viendo, está aquí, soy yo. Entonces, cada vez que eu perdo unha mañá facendo un dossier, ou perdo unha mañá indo a reunirme con alguén en Carballo e veño aquí desde Vigo, por exemplo, que hoxe estou aquí, teño unha pérdida de recursos enorme para a miña empresa, porque perdo o 100% da miña empresa toda a mañá, non? Entón, cando isto sucede, non? Cando isto sucede e eu vou e peto na porta de Gadis e de non sei quen e de e levo dende a principio da miña compañía facendo, ponte que empecé coa compañía, non sei, 2016, en 2022, e rasquei diso pouco máis de 1.000 euros e algúns eran en vales, pois esta é a miña realidade, esta é a miña experiencia, e entonces digo, bueno, a próxima vez que pete na porta teño que ver aquí o tapeto, porque perdín moitos máis recursos dos que gañei, non? Entón, houve unha conto todo isto, é un pouco en plan nos está aquí soltando la mierda, viene al psicólogo. É a realidade. Claro, estou expoñendo
estou expoñendo a miña realidade. Pero este ano, que outra vez, grazas ao impulso de Escena Galega, xustamente, e por iso me parece interesante compartilo, Escena Galega mandou un documento con un montón de empresas que podían ser susceptibles de estar interesadas en isto, e volvín replantexarme este tema. Nos tiñamos unha ópera en preproducción xusto nese momento, iba a haber unha xuntanza que non houbo, pero eu con aquel listado e coa miña pois mínima intelixencia empresarial autónoma e sin tener ni la pajolera idea, analicei iso e vin que empresas das que estaban ali podían ser susceptíveis de interesarlle o meu proxecto ou de que tuveramos xustamente o que dixachedes, valores en común, non? Porque eu iso sí que o fixen sempre. Teño este espectáculo que empresas de todo el mare magnum de empresas que hai, penso que poden ter algo de cartos e poden unirse cos valores que eu teño do meu proxecto. E fixen ese traballo de novo de escoller as 4 ou 5 que eu pensaba que podían ser susceptíveis de encaixar coa nosa proposta, e o resultado foi 0, o sea que perdín outra vez o tempo das chamadas e dos dosieres. Pero houve unha cousa que era o que xustamente quería compartir aquí, que unha empresa destas me dixo, non? Que queres e que me das? Claro. Entonces, houve aí algo interesante, porque eu non sabía nin o que quería, nin o que eu lle podía dar. O sea, ¿qué quieres? Hombre, que me des 20.000 euros y 30.000 mejor, ¿no? O sea, eso está claro, ¿no? O sea, ¿qué quieres? Dinero, ¿cuánto? É que non sei nin o que podo pedir, nin o que son capaz de, nin o que as empresas son capaces de aportar, nin que podo dar a cambio, que podo eu ofrecer. Te preguntan, ¿cantos bolos vas a ter? Buf, non o sei. Bueno, espero ter polo menos 20 este ano, mellor algo menos. Os que teño cerrados son, e eu que tiña cerrados bolos, porque pode ser que non teñas nada. Que ofreces? Que público vas a ter? Como vai a comentarse? O sea, que repercusión vai ter isto? E entonces el acabou por decirme, bueno, o de sempre, que eres cartos non das nada, non? Entonces eu poño aquí esta reflexión: que queremos, que podemos pedir, que podemos ofertar, como nos podemos comunicar, e se este esforzo que eu seguirei facendo, se vexo que hai posibilidades e se non deixarei de facelo, como xa era o plan, se isto ten en verdade unha solución, non? De complicidade, vou poñer esta palabra que é bastante amable na mesa. E hasta aquí la sesión del psicólogo. Rosa. Bueno, comentachedes dúas cousas superinteresantes. O tema dos prexuicios moitas veces. É dicir, o mundo cultural ten moitos prexuicios co mundo da empresa. A min sucédeme moitas... E dixeches e falaches do deporte. O deporte sabe o facer moi ben. O deporte sabe como conseguiu, ¿sí?, que nos seus espacios, unha cousa tamén moi importante, se fagan relaciones. É dicir, nos partidos de fútbol van os presidentes das empresas, os presidentes das comunidades, etc, etc, etc. Bueno, eso, de alguna maneira, é o que temos que conseguirnos. Aí dou tamén que os teatros faciliten o patrocinio. Porque ti, ao mellor, como empresa pequeniña, tes moi pouca capacidade para representar unha empresa grande cos teus espectáculos. Pero se ti sabes que o teu espectáculo levas un teatro e ese teatro tamén te vai apoiar permitíndote colocar os plotters da empresa en algún espacio, é dicir, que teñan esa colaboración administrativa, empresa, cultura. Agora non existe, porque moitas veces se eu quero patrocinar unha xira en teatros, os teatros non me deixan. Non me deixan colocar os meus elementos publicitarios. Despois, desgraciadamente, no mundo da empresa tamén, e tamén ás veces porque nós non patrocinamos proxectos individuales en xeral, sino que colectivos, os premios da música. O mundo da cultura ás veces pensa que nos estamos apropiando do seu talento. E isto realmente é un intercambio. Eu, cando empecé en todo isto, lembrome que a primeira vez que fui pedir patrocinio, necesitaba conseguir 300.000 euros e tiño a miña xente traballando en Cuba.
Claro, eu queimei un coche. Había empresas nas que non cadraba para nada o meu proxecto, pero me din a coñecer. Todas as veces non é cuestión de ir unha vez, nin dúas, senón de que te vayan coñecendo. Para poder facilitar e para poder falar. Non sei... Eu penso que o secreto aquí pode estar na asociación, no mundo do asociacionismo. Quero dicir, igual ti mesma, na túa persona, non podes percorrer todas as empresas en Galicia e precisamente gastarte os cartos e o tempo que non tes para que che digan que non. Penso que pode ser interesante, pois, é como os provedores, o sea, nós, por poner un exemplo, en Laracha temos un que é o Perexil, outro que, vale, pois asociáronse, ten unha única planta que é onde distribúen, onde despois empaquetan. Quero dicir, no mundo do asociacionismo, o que podese unir esforzos e dende unha única voz ou unha única persona, que penso que aí teñe que haber tamén o apoio da administración pública para despois neses foros xuntarnos a todas as empresas, evitar que teñades que ir empresa por empresa ao principio de ano ou en setembro, que é cando facemos os presupostos, xuntar as empresas e dicir, señores, estas son as asociacións de artes escénicas, estas as musicais, estas as tal, queren os seus proxectos son aquí, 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 porque os que temos, polo menos na distribución alimentaria, claro, é verdade que traballamos moito no local, pero tamén queremos cousas moi globais. Por qué? Porque estamos en moitos puntos. Entonces, solo colaboramos con un programa cultural en Ordes. Claro, clientes temos en toda Galicia. Entón, é máis fácil para nós buscar cousas que completen, ou proxectos que completen e teñan o territorio máis ampliado. Pero penso que o secreto pode estar, que non o sei, pero por lo menos aí hai menos esforzos personales, non? De poder, a través da unión, conseguir presentar o que facedes cada un. Porque penso que, claro, que son moitos días, moitos recursos, moitas portas cerradas. É verdade que para nós, como compañías, tamén chegan moitas colaboracións, non só no ámbito cultural, non? E moitas veces pois desestimas porque gustache o proxecto, pero dis que é en Ourense, concretamente, entón... Bueno, pois para nós é máis doado proxectos que estén en máis puntos, porque a verdade é que chegamos a máis clientes e nós ao final somos, como digo eu, os nosos clientes visítanos, cómpranos e nós temos a obrigade de alguna maneira devolver cos proxectos que apoiamos, bueno, pois os intereses que les ten, non? Entón temos que representar os clientes e claro, ao final están en toda Galicia, non? Pero non o sei, esa pode ser unha solución. Ela, recibimos moitísimas propostas ao longo do ano e obviamente non podes abarcalas todas porque non tes capacidade, tes que facer selección. Entón, dende o vosso punto de vista, cando pensas en, bueno, quero presentar o meu proxecto, tes que facer tamén ti unha selección de que empresas, ti decías moi ben, que empresas poden encaixar cos valores que teño eu no meu proxecto ou ca miña empresa. Eso é fundamental. Pero tamén é interesante ver que está facendo esa empresa agora mesmo, porque nós normalmente traballamos con unha estrategia a longo prazo, non colaboramos con todo, elixes unha liña estratégica a longo prazo nunhas áreas concretas. Entonces, pois, si ti ves que o teu proxecto encaixa nesas áreas concretas e ver que está facendo, como está comunicando, en plan, creo que son pistas que vos poden axudar para decidir, bueno, nesta empresa teño posibilidades e nesta non. En calquera caso, son tantas as propostas que chegan que é verdad, podes facer unha proposta e que non haxa posibilidades agora mesmo, pero si as pode haber no futuro e como indicaba ela, darte a coñecer é fundamental. Nós temos moitos proxectos que agora mesmo están funcionando pero que comenzaron pois, dunha relación de unha primeira posta en común de o mellor fai 2 ou 3 anos, pero non se consolida o mellor ata dentro de 3, 4. Entonces eu creo que un pouco esa é a clave, non? Simplemente o que decía Esther, sí que é verdade que eu creo que Escena Galega pode ser esa ferramenta. Sabedes que no mes de xuño algunhas compañías das que estades aquí estabades convocadas, as 3 empresas que estades aquí tamén, nos intentamos levar a cabo unha xornada na que nunha soa xornada puderades facer todo o traballo que mellor Esther te pode levar unha semana inteira. E sí que é verdade que non fixemos finalmente esa xornada porque non houbo a resposta a nivel cuantitativo que agardábamos e non nos parecía tampouco que mobilizara as
as marcas nesas condicións fora adecuado, pero quizáis Cena Galega pode ser esa ferramenta para, en vez de queimar tanto coche, como decía Rosa, que haxa un espazo profesionalizado, como facemos cos programadores e programadoras públicos, para poñervos en contacto coas empresas. Pero sí que é verdade que, pola nosa banda, sí que queda camiño por andar. Si me permites... Sí, deixa... Solo de antes, porque a pregunta era, tiña que ver con que tipo de aportación vos estades dispostos a facer ou adoides facer para que se o esforzo paga a pena. Porque dependendo de onde chega iso, eu sei se a min me paga a pena seguir loitando ou non. O sea, un pouco saber en que economías nos estamos movendo para saber ata que punto o esforzo paga a pena. Para decidir as economías hai que ter en conta ti como asociación, cando vas levar o proxecto, tens que ter en conta, tens que dicirlle á compañía a canta xente chegas, en que sitios estás, cuántas horas de función vai a ser, porque é a maneira de que nos cuantifiquemos. A ver, ao final nos temos que cuantificar os proxectos en función sobre todo da canta xente estamos chegando, non? E despois, horquillas, é que depende do proxecto. O sea, unha función, claro, o proxecto pode ser unha función, un día determinado, que chegas a 100, 200 personas, e a colaboración por parte da distribución alimentaria normalmente vai ser produto. Produto para o descanso, para os actores, o sea, produto, especies. Despois, unha xira que a faz por toda Galicia, que comprende 20, 30 actuacións, non sei, tes que ver as persoas ás que chegas, porque pois aí pode ser entre, a ver, depende das colaboracións, pero poden que horquillas que entre 1000 e 6000, que é moi difícil e que depende de cada proxecto, pero os presupuestos, claro, aquí tamén depende de cada compañía, pero o presupuesto de a parte de cultura pode ser de 100 e pico mil euros para todos os proxectos. Falo de Begalsa, aquí non me mollo porque non sei, claro, nós tamén os beneficios que temos, a RSE empleamos 3,6 millones, dun millón é casi a aportación directa do cliente, pois eu digo que é unha oportunidade de meter os proxectos culturais tamén no céntimo solidario. En todo caso, que depende, estas tres non? empresas especificamente, no caso de Begalsa temos xa un acordo, no caso das outras dúas temos xa estado en contacto bastante tal. Eu creo que as empresas galegas, estas tres que están aquí, se moven en economías que poden ser interesantes para as produtoras de artes escénicas. É moi probable que non poidas producir un espectáculo de 6 actores ou actrices coa economía que poida dar unha empresa de distribución alimentaria, pero sí, eu creo que son cantidades interesantes. En todo caso, creo que son cantidades interesantes. Eu creo que temos que diferenciar, é moi importante facer unha diferenciación. Cando eu empecé, afortunadamente, quedabanme uns flecos, porque a xente xa iba moi maior, e podo poñer o exemplo de Pescanova, era Paz Andrade. Esa xente traía consigo a mochila do mecenazgo. É dicir, facer país. Vos dadevos conta de que da inmigración saíron as escolas, é dicir, saíron moitas entidades que necesitábamos como sociedade, que se iban construindo por persoas que iban tendo diñeiro e tendo sentindo a obligación de participar no pobo, coas necesidades que tiña o pobo. Iso era mecenazgo, non? É dicir, había un grupo de teatro, poñías diñeiro independentemente de que ao grupo de teatro lle fora ben ou lle fora mal. Necesitabas un grupo de teatro. Agora mesmo, eso pasou totalmente ás leis do marketing. É dicir, que me das que che dou. Estou falando de cultura, non, evidentemente, non de... Vale, eu creo que hai un punto intermedio, e sobre todo en Galicia, que aínda nos toca demostrar, e a vos máis, que potencial ten o teatro. Porque tamén está aí encima da mesa. Eu cando empecé a facer a programación dos xoves de Codas, eu puxen unha condición que era que non podía vir ningún artista de fora se non viña convidado por un galego. Eso a empresa, no momento, lle pareceu totalmente limitado,
eu estaba limitando. Bueno, pois, de verdade que non o fixen pensando no futuro, nin que todo isto iba a ter moitas... Non, o fixen simplemente pensando no territorio. É dicir, de onde era eu e de onde eran os artistas cos que eu convivía e que era a cultura que me iba a aportar a min. Vale, pois simplemente iso nos deu á empresa unha visión enorme, que é que os artistas de fora queren vir a tocar cos nosos. E poñen moitísimas máis facilidades para que sexa eso así. Entonces, ás veces hai que intentalo e hai que crear o modelo. Non é fácil, non vas a chegar a unha empresa e dicirche teño 5.000 euros ou teño 10.000 euros ou teño 100.000 euros para dar a fondo perdido. Pero tampouco as empresas apoiamos ou non deberíamos de apoiar proxectos só pola implantación que teñen. Vale, discriminación positiva. Hai dúas ou tres palabras pedidas. Hai debate. Sí, se escoita. Bueno, meu nome é Alexandre. Nada, me gustaría puntualizar que quizáis estamos confundindo, cando falamos de financiación, o que é o patrocinio e o mecenazgo. O mecenazgo ten unha lei que é do 2002 e que non xenera unha contrapartida, vale? Sí que pode xenerar unhas ventaxas fiscais ou unhas deduccións neste caso, e que é moi importante cando nos presentamos unha proposta de patrocinio, ademais de incluir o público obxectivo, a duración, unha transparencia contable, xa que é importante que a empresa, vale, valore o que nos estamos dispostos como organizadores dun evento, dun festival, dun ciclo a gastar. Entón, posibles colaboradores, que si en un momento determinado hai un ente público lle pode xenerar un sesgo de autoridade á propia empresa. E logo importantísimo é que, claro, ese público obxectivo que ten o meu festival ou que eu podo organizar encaixe co público obxectivo da empresa. É dicir, por exemplo, Rosa, eu non podo crear un ciclo de música infantil ou de espectáculos infantiles para unha bodega de viño, non? O sea, eso é unha realidade. Quizás pode encaixar moito máis con un tema de hostelería ou de alimentación, incluso co café, porque, bueno, teño os pais, as nais, podería encaixar. Entón, antes de facer unha proposta de patrocinio, primeiro teño que facer unha especie de estudio de mercado para analizar cales son eses valores que teñen esas empresas, que público objetivo teñen, e a partir de aí poder empezar a enfiar un pouco esas relacións, que creo que parte de aí, e sobre todo unha información moi clara. O sea, a proposta de patrocinio non pode ser chamar a porta, chegar ali e non, eu teño que ter claro un poquinho que decía ela, que é o que podo ofrecerlle á empresa, esa contrapartida que é necesaria, porque se hai contrapartida é patrocinio, se non hai contrapartida é mecenazgo, vale? E sobre todo, que é o que necesito eu desa empresa, en función do que me dé esa empresa o que lle podo ofrecer, porque eu podo darlle un baremo nun cuadro ben especificado o que en función do que me dea ou do que necesite, sexa en especies ou económicamente, que é o que podo. Entón, bueno, me gustaría iso, aclarar un pouco iso, porque creo que nos estamos como confundindo todos e creo que era importante deixalo claro. Moitísimas grazas. Contestades e despois está Begoña, non? Sí, isto quero dicir, eu tamén intentaba explicar cal fora a historia dende o mecenazgo hasta o estado de agora. Pero tamén vos aconsello unha cousa, é dicir, os macrodosieres ou os dosieres non vos los recomendo. Outra cousa é que co tempo, máis adiante, futuras reuniones. Pero un primer posto en contacto cunha empresa, as empresas non teñen xente e non teñen tempo de ler dosieres e dosieres, porque ás veces a min cheganme dosieres que digo, é que me tería que ocupar prácticamente 3 ou 4 días da miña vida para profundizar. Entonces, é moito máis rápido un texto explicativo pequeno e, sobre todo, sentarse na mesa. Claro, pero sempre existe unha carta de presentación, solicitas unha reunión, e aí se pode desenvolver. Sí, en calquera caso, por exemplo, se
a empresa ve interese no proxecto nesa primeira presentación, Claro. se necesita máis información, xa tes un dossier, mándame un dossier, incluso xa te especifico con información de pam, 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 pam. Sí. Porque así xa sabes un pouco que tipo de información presentar. Gabriela, ¿no? Begoña. Pois eu quería, dúas cousiñas sobre o que dixeches de comprender mellor o que a empresa, a liña que ten ese ano. Pois se facedes os orzamentos en setembro, empezades a liña ese ano, o mellor o ano anterior é difícil acceder, sobre todo dixeches ti, é difícil, se vos facedes o orzamento, ela dixo, o mellor é difícil acceder ao que estades vos, non sei se o transparentades moito ou hai acceso fácil, non, cando estamos mirando pois as vosas webs ou o que sexa, a esas liñas, non? Eso por unha parte. Por outra parte, interesoume moito, cando dixeches o de nós estamos facendo por cento social e a verdade é que non estamos facendo cultural. E o que pasa é que cando estades dicindo que me das, canta xente vai a verte, pois hai unha parte da cultura minoritaria que é social, que provoca cambio social. Entón non sei se a xente que fai performance, teatro pois máis contemporáneo, danza, debería estar o mellor nas líneas sociais das empresas. É que eso é unha liña un pouco complexa, porque esa cultura está facendo cambio social. Entón non... Bueno, gracias. Vale, pois, con respecto ao que preguntabas, eu referíame a, hoxe en día, as empresas cando fan colaboración, sobre todo aquelas polas que apostan moi decididamente, fan moita difusión da colaboración, normalmente, polo menos no noso caso, temos unha liña estratégica que abarca varios anos. Por exemplo, se faz un rexistro do que fixo Candelas en colaboracións nos últimos anos, hai unha tendencia hacia o mundo do audiovisual, agora estamos traballando tamén co mundo do libro, estamos abrindo, pero ti podes ver que hai a través dos canales propios da empresa, nas redes sociais, por exemplo, facemos moitísima difusión de todas aquelas accións polas que máis apostamos. Por exemplo, quería comentar antes, a raíz do que falábamos que ven ao caso de buscar colaboración a través das asociacións. Nós temos dous exemplos paradigmáticos que son coa Academia Galega do Audiovisual, que levamos 2 anos traballando xa, e, por exemplo, o ano pasado fixemos a lectura de finalistas dos premios na nosa sede. E fixemos moitísima difusión do evento. A nos gustanos ese tipo de colaboracións nas que podemos ser partícipe, non só poñer o típico logo, sino ser partícipe dos eventos. Deso faz moita difusión porque te interesa que se coñeza. Aí hai unha parte moi interesante tamén de que a nos gustanos cando participamos nun proxecto facerlle saber aos nosos públicos que estamos nese proxecto. Entonces traballamos os nosos canais coa cantidad de seguidores que teñen para darlle difusión tamén aos proxectos cos que colaboramos. Esa é unha parte onde se ve. E despois outro exemplo que tamén temos é bastante similar ao que estábamos falando, que este ano, que xa está acabando, colaboramos por primeira vez coa Federación de Libreiros de Galicia nas feiras, que é a primeira vez que se fai unha colaboración con empresa. E a verdade que saleu moi ben a colaboración. É un exemplo de asociacionismo e que tampouco explotaran nunca a colaboración co mundo da empresa e realmente foi como un piloto porque por ambas partes non sabíamos a ver que tal sale e verdade que saleu moi ben. E claro, aí nese tipo de proxectos hai moita comunicación, moita construcción conxunta. Por eso ao principio me refería que nos gusta moito ser partner, non? Máis que ti buscas o apoio, busco apoio, pero tamén ser partícipe, ver de colaborar e de facer as cousas que sexa cómodo, fácil para ambas partes e que repercuta para ambas partes. Esa parte que comentábamos de a empresa sempre vai buscar certa difusión, pero tamén dentro da empresa pode difundir os proxectos a través dos seus públicos. Penso que as medianas, grandes empresas, a maioría delas temos memoria, e as memorias ademais están certificadas, con lo cual na memoria vamos ver os eses estratégicos no que estamos. Comparto rapidamente os de Vegalsa, que penso que son igual que o resto das distribuciones das compañías de distribución alimentaria. Saúde, polo que nos toca vivir e sobre todo enfocados pequenos o tema da obesidade. Acción social, dende a acción social máis comprendida dende o desperdicio alimentario,
E a partir de aquí temos a sostenibilidade medioambiental e o tema da sostenibilidade local, e despois temos outro apartado que é para nós a inclusión, a diversidade, a igualdade, e isto a onde o levamos? Pois que cultura, deporte, para nós, principalmente todo o que veña e que enmarque tamén co social, deporte non é o mesmo o patrocinio da carreira Enki que apoia a diversidade funcional que o patrocinio da Coruña 10, me dá igual. Entón, sí que é verdade que nós estamos moi pegados a todos os proxectos que teñan que ver coa sostenibilidade local, ou seja, pegados ao territorio máis rural, e despois, por suposto, coa diversidade, co tema de igualdade, porque é verdade que para nós son líneas prioritarias de aquí os próximos 5 ou 6 anos, vale? Pero penso que buscando nas memorias das empresas, tanto na nosa como da competencia máis directa, todos temos aí os temas que estamos a traballar. Hai unha trazabilidade posible. Bueno, no caso de Begalsa teñen unha pestana na súa web que vai dar as memorias, pero no caso, por exemplo, de Candelas ou de Martín Codas, no que non está tan claro, son moi activas en redes sociales e ti podes trazar perfectamente o que se fixeron nos últimos 2 anos. Vou ao fío de que dicía Esther antes, evidentemente isto é horas de traballo, recursos, e o mellor deben ser outros tipos de plataformas como Escena Galega a que fagan ese traballo, pero sí hai unha posibilidade de trazabilidade e, por exemplo, na asociación, cando nos achegamos a unha empresa X e non a outra, é porque fixemos esa trazabilidade e creemos que hai puntos en común. Creo que estaba Paulo coa... Hola, eu son Belén Brandido, de Escena Galega, de Pista 4, representante de circo e de artes de movimento tamén. Me parece interesantísimo o encontro compañías, artes escénicas, empresas. Sí que creo que as compañías nos achegamos ás empresas case sempre, como apuntaba Esther, con non excesivo éxito, igual porque enfocamos mal os obxectivos que buscades vos. Entón, eu viña pensando, xa antes de que comezara a mesa, en que vos, nesa transparencia de que buscades nas artes escénicas. A música está bastante claro, os festivais están bastante claros, o audiovisual está bastante claro, pero nas artes escénicas, no teatro, no circo, na danza, nas performances, que buscades? Cales son os vosos intereses? Logo, porque é algo que nos preguntamos, non só porque seña sempre unha relación económica, que sí, senón que tamén buscar outros foros, non? E logo quería poñer un exemplo que nos acabamos de facer dende Pista 4, que bueno, un exemplo que acabamos de facer este ano por primeira vez, que é un laboratorio que fixemos con Francia, no que, Laboratorio Antípodas, estamos na primeira fase, no que xuntamos artistas franceses, empresas francesas, artistas galegos e empresas galegas. Fixemos a primeira fase de encontro aquí en Santiago no mes de novembro, a finais de novembro, coincidía co Culturgal, lamentablemente, pero e sobre todo era un experimento, unha experiencia para ver de que maneira nos facemos unha pregunta, de que xeito dende o circo, no noso caso, podemos axudar as empresas a xenerar produto ou diferentes xeitos de estrutura de traballo. Quero decir, a pregunta é darlle un pouco a volta á relación, senón que podemos facer nós, que está nas nosas mans por vos, non? Traballábamos con empresas... Esa perspectiva ao comezo, eso, apuntaba Lucía ao comezo. Claro, e entón, bueno, teremos a seguinte fase en Francia, agora foi en Santiago, e sobre todo se sacaron moitas cousas porque había como unha fase únicamente de artistas e empresas, moderado por Roberto Gómez de la Iglesia, C2 más I, e logo había unha parte na que os artistas, en función do que se extraiu de aí, pois traballaban coas súas ferramentas, moderados por un mediador francés. Que me leva a isto? Me leva a que sí existen, sí que se poden posibilitar eses foros, sí que hai unha preocupación por parte das artes escénicas ou unha inquedanza de ver como podemos posibilitar esa relación un pouco máis fluida e como agora está, bueno, pois as relacións se abren dun xeito diferente, ver tamén
que vos podemos interesar, claramente. E logo, esa lei de mecenazgo, ese fantasma, non? Esa fantasma que está aí dende, pois, mencionaches tío ano, non? Pero que leva aí e que seguimos igual, non? E que sería moi interesante xa que estivera. Vale, unha pregunta directísima, Super interesante, máis que nada para axudar a pequenos proxectos. Que é un pouco iso, non? Esa guerra de guerrillas de poder axudar con menos cantidade a máis proxectos. A pregunta a Codas é que necesita Codas agora? Pois mira, vou facer a mesma pregunta que me fixeron a min. Eu agora teño unha marca nova. Eu teño que poñer en valor esa marca. Como poño en valor esa marca? Xo estou preguntando a ti. Eres ti quen lle vai dar valor á miña marca. Entón, tens que saber como darllo. Ou se o teu proxecto vai dar valor á miña marca. Xa vos lo digo a todos. Sacamos unha línea de espumosos, porque non se lles pode chamar champán. É dicir, non se pode chamar champán? Non se pode chamar champán porque... polo nome champán, vale. Denominación, entonces, aquí en Galiza se lles chama espumoso. Ben, nos queremos facer unha gran campaña para presentar o noso produto. Se pode presentar a través do teatro? Eu non teño ningún problema. Pensadio vos e empezamos a traballar. No noso caso, bueno, pois podo contar tamén dous exemplos. Nos patrocinamos, agora tamén estamos patrocinando, pois, por exemplo, con Nova Galega Danza a Xira de Leira, e acabaron participando nun anuncio noso, un spot publicitario, e a verdade é porque... O Grupo Chévere, por exemplo. Sí, o Grupo Chévere tamén con Eroski Paraíso. Bueno, pois a verdade é que superon ver a oportunidade de, vamos falar con Vegalsa e contarlle que somos isto e que vamos facer isto, e a verdade, bueno, Eroski Paraíso non cabía dúbida, non? A verdade, e despois por parte de Nova Galega, pois a verdade porque compartíamos os valores culturais, non? O apoio á lingua galega, a forma de, bueno, pois de ver Galicia, de apoiar a Galicia. Non é fácil, porque non temos algo determinado e de repente, bueno, pois surde a oportunidade, non? Pero a verdade é que, bueno, cando se establece unha relación pouco a pouco, non? Pois o que dicía Diego, este ano pois pudimos apoiar un poquinho máis a Camiño Escena Norte, bueno, pois surdiu. Non o sabemos moitas veces, bueno, quizás tamén nos como compañías temos que hacer ese exercicio e saber que podemos pedirlle ás artes escénicas, porque é verdade que para nós, o dicía, eu pensaba, hoxe, Patrio, no Céntimo non temos cultura, o sea, quero dicir, porque hai outras cousas que para nós están xa moito máis traballadas, o ámbito da saúde, o ámbito do desperdicio alimentario, das doacións. Bueno, pois é un reto, non? Para nós tamén. Lucía? Eu penso que, bueno, un pouco a mesma conclusión que chegan elas, e despois tamén comentar que o que aportades vos é a creación de emocións coa xente e eso xunto coa vinculación aos valores, é dicir, normalmente buscas proxectos nos que compartes valores e buscas, pois, se ti tes ben definidos que valores ou que sensacións e emocións queres transmitir ao teu consumidor ou ao teu cliente final, buscas asociarte digamos, a proxectos que sexan similares nese sentido. Obviamente, estas actuacións que poden ser máis feitas ad hoc para algo concreto existen e estánse dando cada vez máis, de feito. Pero non quita que haxa proxectos que non sean feitos a propósitos para que encaixen na empresa coa que queres colaborar, sino que ti tes un proxecto, ese proxecto encaixa por valores, entonces colaboras. Nós temos un proxecto moi pequeniño, moi de nicho, que surxiu ao largo dunha relación de varios anos. E incido outra vez no tema das relacións que comentabas ti tamén. O sea, as colaboracións danse porque hai unha relación no tempo. Non é, hoxe non, pero mellor mañá sí ou pasado sí, vale? Normalmente os proxectos nacen pequenos e van medrando, porque vas vendo posibilidades. Nós temos un proxecto que surxiu, que é moi pequeniño, é moi de nicho, que é o Museo Online de Cine Autobiográfico,
e diredes vos que isto. Bueno, isto surxiu dunha colaboración de fai 7 ou 8 anos con unha persoa que se chama Pablo que iniciou este proxecto en Vigo, que se dedicaba el con outras persoas con la cinematográfica a digitalizar películas de 8 milímetros. Estas películas bellas que temos nos trasteiros de os anos 50, 60, pois el dedicábase a ese tipo de traballo. Entón, solicitounos colaboración porque querían comprar un aparello específico e si podíamos colaborar. Empezamos a colaboración aí, acabamos digitalizando películas da xente domésticas e acabamos facendo un museo online onde se fan exposicións de cines de autor. É un proxecto moi de nicho. Entonces, pero é unha relación que naceu pues, ao largo de 7 ou 8 anos e foi crecendo. Entonces, a veces é pues, eso, que coinciden os valores do proxecto cos valores que ti tes como marca e que lleves moito potencial a colaboración. E despois participas moito activamente na construción do modelo, porque non é só o que se presenta en un proxecto, sino que ti és partícipe de como se van facer determinadas partes. É moi importante o da participación en conxunto. Porque ademais pensade unha cousa, o mellor esa empresa si ten un equipo de marketing que ti non tes. Entonces ese equipo, de alguna maneira, vai estar traballando tamén para o teu proxecto. Ese tipo de relaciones nos interesan moito, e non como control, sino como suma. Nos en Codas vamos recollendo os proxectos durante todo o ano, como todas as empresas, ao final os orzamentos se aproban en xaneiro. A partir de aí é onde aprobamos todos os proxectos. Vas tardando normalmente un ano entre que chega o proxecto e o aprobas. E os proxectos, pois mira, van medrando exactamente. Somos os que en pequeniño, os xoves de Codas empezaron con 6.000 euros, están en 100 e pico mil. A cultura conseguiu, era unha adega que poñía o patrocinio no mundo do deporte. O mundo do deporte sí necesita patrocinio, pero está apoiado, quero dicir, xa ten outra historia que non tedes vos. E decidimos salirnos do deporte e apoiar a cultura. Temos unha residencia, temos un pazo onde se fan residencias artísticas. Vos lo digo por si as necesitades, lo que ti comentabas. É dicir, é algo que nos podedes pedir e en ese pazo tedes toda a liberdade do mundo. Xa nos fomos un pouquiño de tempo. Había unha palabra pedida aquí de Paulo. Pídoche si pode ser brevidade, porque nos fomos un pouquiño. Si pode ser. Podo ser moi breve ou incluso non usala, como queiras. Nada, síntome un pouco observador internacional de todo isto. Estou aquí no peloteo entre todas as partes. É certo que é básico que non perdamos de vista patrocinio e mecenado, é imprescindible. Eu convido só un chamamento a escena galega e a todas vos e a todas as empresas que vexo que falades idiomas distintos e non vos coñecedes en absoluto. Facedes jornadas, facedes mesas de traballo e escoitádevos, non vos enroquedes na vosa línea de traballo, porque a mellor significa que abrir un pouco a cabeza e o modo de traballar, e ao mellor os artistas, os creadores e as creadoras o que necesitan é outro tipo de acompañamento, de apoio ao talento, da creación, que non revirte en absoluto en nada dos conceptos publicitarios que se falan desde a outra banda, e esa medición tan numérica ou tan cuantitativa, ainda que se poñan en valor os valores, nunca mellor dito, igual vostedes que coñecer con máis profundidade para saber que necesidades, porque non é proponme ti, dice non, quero saber hasta que esquina podes chegar ti e quero saber hasta onde tú te podes adaptar, porque ao mellor, e isto fa, non sei, vénseme a cabeza Estrella Moriz Cerveza fai acompañamento de creadores simplemente por crear, sí? En países ao mellor un pouco máis europeos que o noso, como pode ser Luña. E por último, que o que quería meter a cuña, Rosa Bugallo foi moi categórica con respecto ás administracións, non deixemos non perdamos de vista de que as administracións facemos traballo de proximidade, traballo de terruño, traballo inmediato. Está o caso de Festival, que ao final a súa interlocución é cunha gran
de empresa que xa ten un soporte moi grande, que xa me gustaría terlo a min, que ao final se apoia dentro dunha concellería de igualdade, bueno, non sei exactamente a denominación, ainda que sexa do meu concello, e que ao final se alberga moitos teatros, entre eles o Teatro Rosalía, o Teatro Colón, etcétera, etcétera. A administración pública é vertebradora, é vehiculadora, moitas veces pode ser o lazo e o enganche para que elas poidan chegar a vos, sí? E non hai moito, e eu podo falar, ter máis de medio siglo, dache moita historia, cando mecenazgos directos, e podo poñer, por exemplo, Finsa poñía no Auditorio de Galicia, sen deu directamente, 157.000 euros, creo que eran, todos os anos, e especificaba, poño 157.000 euros e quero que vayan a música clásica. Bueno, esa aportación revertía directamente nelas, sí? Porque non eran para o Auditorio de Galicia. Que non perdamos de vista todas as patas do banco, que non nos esquezamos da administración, e ahora vou decir o improperio, tendo en conta que estas empresas que están todas moi en precario, e aparte a precariedade vai segundo o contemporáneo, o teatro moi mal, a danza moi mal, o circo peor, o contemporáneo, ya ni te cuento, sí? Ter en conta isto de que eles necesitan outro tipo de acompañamento e que a administración tamén lle pode dar este tipo de axuda, soporte ou incluso de mediación ou de ponte entre todas as partes. Grazas. Eu estaba, xa que son aludida, non estaba atacando a administración, estaba atacando a lei de patrocinio que existe en este momento e a postura da administración que ten moitas veces de competir co sector cultural á hora de pedir patrocinio porque ten máis poder e ten máis coñecementos. Eso é o que encanta o patrocinio, é o que dixen. No, pero señamos claros, un xacobeo compite, non colabora. E un xacobeo quítavos oportunidades a vos tamén. Pero no caso do xacobeo tampouco é así, a nosa experiencia non foi esa. Porque a través do xacobeo podemos patrocinar programas específicos para asociacións máis pequenas. Todo depende. Penso que moitas veces é o descoñecemento. Como empresa xacobeo facilitoume. Sí. Eu estou falando como productora. É dicir, se tienes o xacobeo e petas a Vegalsa, vas a ter moitísimas máis facilidades para conseguir o que, con a lei de mecenazgo a uso, é dicir, o xacobeo foi capaz de colocar unha... Sí que é o que falamos antes, as ventaxas fiscales foron... E iso é competición, non é colaboración. Pero, bueno, eu penso que temos que falar dende a colaboración, porque que se non, dende a competición non teñe... Industria cultural, non cultura... Xa, é que... Eu estou falando que se me foi a idea antes de que, ao final, as empresas de artes escénicas ten casi xa, claro. Vale. Imos deixar aquí con moitísima pena porque nos fomos de tempo. Estou contentísimo, onte lle mandaba un WhatsApp a xunta directiva dicindo a ver como vai a mesa de empresas, a ver se hai preguntas ou non. Estou contentísimo de non poder ter feito as preguntas que tiña pensado, porque iso significa que este tema xerou interese e eu creo que nos queda bastante claro tamén dende Escena Galega que debemos seguir tirando un pouco deste tema. Vos dou moitísimas grazas en nome da asociación a Rosa, a Gabriela e a Lucía e vos convido a tomar un café, infusión ou o que queirades agora na pausa.